Ola, como están? Desta vez sí, o Centro de Recuperación Integral de Mulleres Vítimas da Violencia Machista xa está en funcionamento. 7 anos despois de que pechara as súas portas a antiga Casa de Acollida de Santiago, o novo servizo botou a andar hai un par de semanas. Hoxe recibiu a visita do vicepresidente da Xunta, Alfonso Rueda, e da secretaria xeral de Igualdade, Susana López Abella. Os dous salientaron que este é un centro novidoso a nivel estatal, xa que só existe un semellante en Asturias. No ano 2007, a Xunta decidiu pechar a Casa de Acollida de Santiago para reconvertila nun centro de recuperación integral de mulleres vítimas da violencia machista. 7 anos despois, o servizo entrou en funcionamento hai 2 semanas. Pro vicepresidente da Xunta, culmínanse así as políticas de igualdade do goberno galego. Engade este recurso que solo existe noutra comunidade autónoma en todo o Estado, en Asturias, xunto co Centro Galego son os únicos que teñen este recurso tan especializado e que creo que un pouco a culminación de todas as medidas que se desenvolven primeiro en materia de igualdade, con esa rede de centros de información á muller por toda Galicia, que funcionan gracias ao apoio dos concellos e da Xunta de Galicia en todos os casos, medidas tamén tendentes a favorecer a conciliación. O Centro de Recuperación Integral é un concepto novidoso, xa que nel non van residir as vítimas. Sí que se ofertarán distintos servizos, tanto para estas mulleres como para os seus fillos. O obxectivo é lograr a súa plena integración na sociedade. No ámbito terapéutico, no ámbito de formación, no ámbito de búsqueda laboral, no ámbito das novas tecnoloxías. En definitiva, se trata de facer esa recuperación integral para que a muller poda volver a ter unha vida normalizada, empoderada xa e que poda acceder ao mercado de traballo no caso de que non estuvera no mercado de traballo. Para iso, o Centro de Recuperación Integral conta con aulas de informática, un salón para cursos e conferencias e tamén espazos para os xogos dos pequenos. En total, poderíalle dar cabida a unhas 35 mulleres. Segundo a Xunta, as necesidades de acollemento quedan cubertas co Centro de Emerxencias de Vigo e ca rede de casas de acollida de titularidade municipal. En Santiago non se ubica ningunha delas, pero Susana López Abella entende que ese non é o mellor recurso que se lle pode ofrecer a unha vítima da violencia machista, porque o que ten que abandonar o seu domicilio é o agresor. Santiago, efectivamente, no seu momento había un acordo onde se cedeu a Casa de Acollida, que esta era a antigua Casa de Acollida de Santiago, para facer este centro de recuperación, pero insisto, hai unha rede, como se decía, unha rede próxima de casas de acollida, aínda hai que decir que é un recurso que existe, pero non é o mellor recurso que poda ofrecerse a unha muller. Unha muller, cando sufre malos tratos, terriblemente, moitas veces ten que dar o paso a sair da súa casa, pero o lóxico que este na súa casa cos seus menores e o que se ten que ir é o agresor. O que aínda non está claro é quen sufragará os desplazamentos de mulleres de toda Galicia a este centro de recuperación integral. A secretaria xeral de Igualdade explicou que se verá cada caso de xeito individualizado e lembrou que a Xunta ten habilitadas unhas axudas para as vítimas que, ademais de en Galicia, só existen en Extremadura. Era inevitable que nese acto Alfonso Rueda fora preguntado pola situación que se vive en Santiago e, máis en concreto, polo recurso que o BNG xa ten anunciado contra a configuración do novo goberno e o que o PSOE está estudando se formular ou non. O vicepresidente da Xunta insiste en que o PP fixo os deberes e acusa a oposición de buscar réditos sen importarlle o ben da cidade. Este é unha solución excepcional, unha situación excepcional e o que demandaba era unha solución neses termos dentro da legalidade. A legalidade permite isto e insisto, non ten moito sentido que unha oposición que se pasou estas últimas semanas, e creo que todos fomos testemunhas diso, dicindo que se actuara con firmeza e que se buscara unha solución para que Santiago tivera un goberno. Agora que se buscou, xa digo, quero pensar que non foi, que non esperaban que se actuara así, que lle escolleu co pé cambiado e, polo tanto, agora están reaccionando dun xeito pouco responsable. Unha teoría na que insiste a tenente de alcalde de Santiago, que tamén acusa a oposición de irresponsabilidade. Reyes Leis explicou que o Concello aínda non recibiu da Xunta Electoral Central a notificación de que os novos concelleiros poidan asumir as súas actas. Non chegou que sepa eu o certificado todavía das actas, ten que publicarse no BOE, como sabedes, primeiro a lista por ser non electos parte deles, que eu saiba, hoxe non estaba publicada, non? Entón, bueno, eso ten un prazo que son 2 días de publicación e despois ten que chegar esa certificación e despois hai que ter 2 días hábiles polo medio para convocar ese pleno, non?
Reyes Leis reuniuse esta mañá con técnicos de educación, de urbanismo e da Brigada de Vías e Obras para coordinar as actuacións que se van levar a cabo nos centros escolares nos meses do verán. As prioritarias afectarán as escolas infantís de Trasparlamento e o Polígono do Tambre e tamén a ludoteca de Fontiñas. A concelleira confía en resolver a maior parte das peticións que veñen facendo dende hai meses as AMPAs dos distintos colexios composteláns. Como é habitual, o Concello vai aproveitar os meses de verán para acometer as obras máis urxentes nos centros escolares do municipio. As tres actuacións prioritarias afectaránlle as escolas infantís de Trasparlamento e o Polígono do Tambre e tamén a ludoteca de Fontiñas. Na guardería Trasparlamento o cambio da cuberta, porque ten moitos problemas de filtracións de auga que temos que resolver canto antes e esperamos que se poda acometer ahora en xullo xa. Outra que é a ludoteca de Fontiña, que ten algúns destrozos por vandalismo, por intento de entrar, e algunha outra deficiencia que se detectou por parte dos responsables, que tamén se vai a cometer. E no caso da guardería do Polígono do Tambre, a climatización da mesma, porque, como sabedes, é unha guardería que o diseño da mesma fai que cando entra o sol ali a situación sexa moi complexa para todos os rapaces. A obra máis cara será o cambio da cuberta da escola infantil de Trasparlamento orzamentada en 70.000 euros. Unha cantidad idéntica irá a parar ao resto das actuacións, que lle afectarán a un total de 23 centros. Entre esas obras, Reyes Leis destacou a creación dunha nova aula de infantil no Colexio López Ferreiro. Segundo explicou, esta actuación corresponderíalle á Xunta, pero o Concello estuda acometela pola súa conta para despois compensala co Goberno galego. A edil tamén lembrou que o Goberno local está tramitando un novo contrato de mantemento dos centros escolares que sairá a licitación por 350.000 euros. Que nos próximos meses se resolverá, eu espero que para setembro este resolto e a partir de aí precisamente o que se fará, o procedimento será que o responsable do colexio chamará ao responsable de educación do Concello, o responsable de educación valorará esa intervención e chamará a empresa para que execute o antes posible. Esa é precisamente a idea que ten o Goberno de facer esa acción, igual que se está a facer tamén con desbroces ou con mantemento de viais, que é moito máis rápido, moito máis áxil. Reyes Leis confía en que con este novo contrato e coas obras que se van a cometer de xeito inmediato queden satisfeitas as demandas das AMPAs dos colexios de Compostela, que levan meses queixándose da situación de abandono que sofren os centros. Dos colexios imos ao Pazo de Fonseca, onde hoxe coñecimos o gañador do Premio Internacional que outorga o Grupo Compostela de Universidades e a Xunta. Nesta 18ª edición, o galardoado foi Lenar Levy, un científico sueco experto en medicina psicosocial que leva xa anos colaborando coa USC. O premio será entregado o 26 de setembro en Polonia. O Grupo Compostela de Universidades e a Xunta de Galicia levan recoñecendo durante 18 edicións a persoas destacadas en diversos ámbitos e que traballan en prol da promoción dos valores europeos. Polo seu compromiso con estes valores, nesta ocasión foi distinguido o científico sueco Lenar Levy. Este experto en medicina psicosocial encamiñou a súa carreira a intentar mellorar o benestar físico, mental e social da poboación. But actually the prize wasn't awarded to Mr. Levy because of his... O premio, aínda así, non lle foi concedido ao señor Levy polos seus logros académicos, aínda que son extraordinarios, senón que lle foi concedido pola paixón que ten por avanzar sempre máis aló no seu traballo e pola súa pasión a hora de comprometerse activamente nas investigacións que ten desenvolvido e os traballos que ten feito nas áreas, por exemplo, sobre o estrés, o benestar das persoas, os movimentos anticorrupción, etc. Anti-corruption movement, etc. Ademais do presidente do Grupo Compostela, Moritz van Rooijen, Lenar Levy estivo acompañado na rolda de prensa desta mañá polo reitor da USC, Juan Viaño, e polo secretario xeral de Cultura, Anxo Lorenzo. O premiado explicou como hai certos determinantes sociais que influen na saúde. E algúns dos aspectos máis importantes a hora de analizarmos estas doenzas son os determinantes sociais da saúde. Hai factores como, por exemplo, o desemprego, o paro, a pobreza, o feito de non ter vivenda. Isto fai a xente enfermar. É algo que os médicos por si sós non poden combater. Na súa extensa traxectoria, Lenar Levy estivo vinculado á Organización Mundial da Saúde e presidiu a Asociación Internacional pro Tratamento do Estrés. Ademais, foi membro do Parlamento sueco. Levy doará os 6.000 euros do premio á ONG Médicos Sen Fronteiras.
Por certo, que nesa rolda de prensa o reitor tamén falou do próximo relevo na alcaldía de Santiago. Juan Miaño confía en que Agustín Hernández recupere o diálogo coa universidade que di se perdeu co aínda rexedor Ángel Currás. Creo que é evidente que a situación actual no Concello non favorece para nada pois a relación e a cooperación que ten que haber entre a cidade de Santiago e a súa universidade e a universidade e a cidade, e polo tanto o que vou a pedir inicialmente pois é recuperar o nivel de relación que debemos ter nos eidos que nos competen, esencialmente pois na colaboración académica e, por suposto, tamén nos espazos comuns que temos que compartimos. A esta hora de seguro que a maioría de vostedes xa están preparando para encender unha cacharela, asar unhas sardiñas e desfrutar da noite máis longa do ano. San Xoán sempre chega cargado de tradicións e hoxe quixemos dar unha volta pola Praza de Abastos para ver como marcharon as horas previas. Como dio dito, en San Xoán a sardiña molla o pan, así que este peixe non pode faltar esta noite en ningunha casa. Non vai ser doado porque este ano hai pouca sardiña e ademais é cara. Na Praza de Abastos xa non quedaba moita esta mañá e había que pagala a prezos que chegaban aos 15 euros. Aínda así, os peixeiros confiaban en esgotar rapidamente as existencias. A 7 da mañá xa había xente a sardiña. Como saben que hai pouca, veñen antes, veñeron temprano. A 7 da mañá xa había xente a sardiña e despois xa empezaron a vir a xente así e eu aí ás 9, ás 10 non tiña ninguna sardiña. Non houve tanto movimento como o ano pasado, pero foise vendendo para máis cadrou un mal día. O ano pasado cadrara en domingo e venderase en sábado, e claro, cadrar en sábado houbera moita venta, ou se cadrou en lunes. En lunes é moi mal día, nos normalmente está cerrado, a plaza está cerrada. Bueno, a ver, é que ao cadrar así en lunes a xente non hai moita tampouco, porque o lunes a xente tampouco ven á plaza. É por ese motivo, pero bueno, a pouco que hai vaise vendendo, porque non hai cantidad. Pero non só de sardiña vive o San Xoán, por iso as cacharelas teñense incorporado outros produtos típicos galegos, como o churrasco. Home, vivímolo como ben, facendo cacharela, comendo sardiñas e churrasco e cousas así. E a sardiña está cara. Non hai, dicen. A comida non é o único preciso para celebrar a noite máis longa do ano. A tradición tamén manda lavar mañá a cara ca auga na que estiveron a remollo toda a noite as ervas de San Xoán. Fiuncho, lavanda, ervaluísa, romeiro, asente, melisa ou menta. Son algúns dos ingredientes fundamentais para purificarnos. Así que xa saben, non abonda con utilizar unhas simples rosas. Eu nunca na miña vida recordo, teño 60 anos, nunca vin eso nas flores de San Juan, jamás. Incluso lle poñían follas de naranxo, que máis se lle poñía? Follas de figueira, rosas, que antiña antes rosas, onde veu esa tradición? Antes non tiña rosas nadie no xardín. Pero antes de lavar a cara é fundamental saltar a cacharela. En Santiago sobrarán oportunidades para facelo porque o Concello concedeu permisos para nada menos que 264 fogueiras. 85 delas estarán ubicadas no ámbito urbano. E lembren que é preciso saltar 3 veces a cacharela para que se cumpra ese refrán que di en San Xoán, meigas e bruxas fuxirán. Imos quedar na Praza de Abastos, que o sábado recibía a uns clientes moi especiais. Foron un grupo de nenos e nenas celíacos que participaron nunha visita ao mercado na que aprenderon que hai moitos máis alimentos que poden comer que os que lles son prexudiciais. Foi unha actividade organizada polo Foro Interalimentario, a Unión de Consumidores de Galicia e a Consellería de Sanidade. Ser celíaco e comer cousas ricas é compatible. É o que aprenderon estes rapaces que o sábado desfrutaron dunha intensa mañá na Praza de Abastos. Foi grazas a unha iniciativa do Foro Interalimentario, unha asociación de empresas líderes no sector da que forma parte Mercadona, a Unión de Consumidores de Galicia e a Consellería de Sanidade. Os cativos puideron percorrer o mercado guiados por unha nutricionista que lles explicou que hai moitos alimentos que non lles son prexudiciais. A experta amosoulles a pirámide alimentaria e contoulles cales son os beneficios das froitas e das verduras, do peixe ou das carnes. Os rapaces estiveron do máis atentos, viron, tocaron e preguntaron. E aínda que tantas explicacións cansaron algún cativo, souberon resumir moi ben os coñecementos adquiridos. Hemos visto verduras, frutas, pescados, como la caballa.
como la caballa, que estamos... que nos viene bien. Sí, ¿por qué? Y la fruta que nos viene bien para hacer el culito. Hay muchas vitaminas en las verduras y que tienen hierro. Dimos un paseo y nos explicaron lo que podíamos comer y lo que no. El pan no lo podemos comer y tampoco una magdalena que tenían. Claro que na Praza de Abastos tamén se atoparon con algún alimento prohibido. O pan do mercado non é apto para estes cativos que saben que o glute é o seu inimigo. El pan non lo podemos comer con gluten, porque si no nos hace daño la piel. Si no, nos duele un poco la barriga. Que los celíacos, si lo toman, se ponen muy enfermos, que vomitamos. No, porque después nos duele la barriga. Os rapaces están moi ben aprendidos e ese é un dos obxectivos nos que traballa dende hai tempo a Asociación de Celíacos de Galicia. Ellos saben perfectamente, incluso los más pequeñitos, que no lo pueden tomar. Entonces es un poquito hacer actividades con ellos para que afianzar, por así decirlo, lo que ya saben e enseñarles que se pode comer sano, que sea sin gluten. Os nenos non só viron os alimentos, tamén aprenderon a cociñalos. Foi para moitos a parte máis divertida da actividade. Brochetas de polo e vexetais e mini pizzas de polvo foi o menú elixido. Receitas que algún levou ben anotadas na cabeza, coa intención de preparalas na casa. Tienes que coger un molde, aplastarlo en la masa y echarle salsa de tomate, le echas orégano y después la metes en el horno y ya está hecho. Estuvimos haciendo una pizza, también un pinchito de frutas. Na cociña e antes na visita estivo moi vigilante o subdirector xeral de Programas de Fomento de Estilos de Vida Saudáveis da Xunta. Jorge Suances incidía na importancia de iniciativas como esta. No fondo o que pretendemos é loitar contra a enfermidade crónica no adulto, a diabetes, a hipertensión, as enfermidades cardiovasculares, e para iso temos que empezar cos máis cativos, non? E así, entre postos no mercado e fogóns, transcurriu unha longa mañá para estes cativos que, demostrado queda, teñen unha curiosidade innata. Isto por que é de espuma? Regresamos agora ao Pazo de Raxoi, onde hoxe se presentou a primeira Jamboree de clubs de minibásquet, que se celebrará en Santiago. No torneo van participar 16 equipos procedentes de distintas comunidades autónomas. O campeonato está incluído nos actos promocionais do Mundial de Baloncesto de 2014. Os partidos desenvolveránse do mércores 25 ao sábado 28 de xuño no pabillón do Restollal. Na categoría feminina están inscritos 7 equipos que xogarán unha liguiña da que sairán os semifinalistas. No caso da categoría masculina, hai 9 clubs inscritos que competirán divididos en 2 grupos. Para participar nesta primeira Jamboree de minibásquet, a Santiago chegarán equipos de Asturias, Cantabria, Baleares, Castela e León, Extremadura e mesmo Melilla. O presidente da Federación Galega de Baloncesto falaba da importancia de atender as categorías inferiores. Un torneo que es un campeonato de España, aunque oficialmente no le hemos podido dar este nombre, ya que realmente no estaba puesto en bases de competición de la Federación Española, pero la Jamboree creemos que lo que pretende es recoger todos los niños de baloncesto de base que en minibásquet, en selecciones autonómicas están participando con gran éxito durante 25 o 26 años que llevan ya. E de deporte de nenos seguimos falando porque co curso xa finalizado os campus que organizan os clubs deportivos son unha boa opción para manter entretidos os máis pequenos. É o caso da cita organizada polo Santiago Futsal, da que puideron desfrutar os cativos durante a súa última semana de curso para ir adaptándose ás vacacións. O campus que organiza o Santiago Futsal é xa todo un clásico por estas datas e unha cita deportiva moi exitosa. Así son moitos nenos, e non só de Santiago, os que participan ano tras ano nas actividades que organiza este club co fútbol sala como base. O principal neste caso é que os rapaces desfruten e convivan con outros compañeiros. Desde la hora de merienda, hábitos alimenticios, ya que pues tienen problemas en sus casas para tomar fruta o no están acostumbrados. Entonces fomentamos ahí que prueben distintas piezas de frutas
y luego todo lo que es la pista a nivel técnico, a nivel coordinativo, pero sobre todo que lo pasen bien, que es fundamental y que conozcan nuevas amistades. Para algúns dos nenos que xa forman parte do club, isto supón alongar un pouco máis os seus adestramentos, pero cun toque distinto. Para outros é unha experiencia nova. Me llamo David, tengo 8 años e soy de Santiago. Veño de Tajoña, chámome Mateo e teño 8 anos. Me llamo Héctor. Me gusta el fútbol sala y vir este campus así para aprender un pouco máis. Estar con los compañeros. Paje, defender, tirar a portería, que máis? A vos seguro que os cativos marcharon con moi boas sensacións e bons recordos deste campus de fútbol sala. Ademais, durante a súa celebración recibiron a boa nova de que o Santiago Futsal seguirá na máxima categoría unha temporada máis. Tócanos xa botarlle un ollo a nosa axenda cultural. E Meteo Galicia danos conta das previsións do tempo para os vindeiros días. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá será unha xornada marcada pola inestabilidade no centro e no sur de Galicia, onde se repetirán os chubascos de carácter treboento. No terzo norte, os ceos permanecerán cubertos con posibilidade de orballos. O vento soprará no norte, frouxo pola mañá e moderado pola tarde, e as temperaturas non terán cambios significativos. No mércores Galicia quedará nunha zona de transición con nubes de evolución que pola tarde deixarán chubascos de carácter tormentoso no leste. As temperaturas manteránse sen cambios ou irán en lixeiro descenso e o vento soprará frouxo do norte. No xoves os ventos do noroeste aportarán nubes baixas máis abundantes no litoral norte. Pola tarde abriránse claros, sobre todo no sur. As temperaturas baixarán, sobre todo as máximas. Mañá en Santiago teremos ceos anubrados, pero non se agardan chuvias. Os ventos serán frouxos do nordés pola mañá e moderados do norte pola tarde. As temperaturas mínimas subirán ata os 16 graus, pero as máximas baixarán ata os 22. Para o mércores agárdanse ceos anubrados e ventos frouxos do nordés pola mañá e do norte pola tarde. As temperaturas non terán cambios significativos. No xoves os ceos estarán anubrados pero sen chuvias, os ventos soprarán frouxos de dirección variable e as temperaturas baixarán, a mínima será de 12 graus e a máxima quedará en 20. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois ata aquí chegaron as novas, quedan agora con ese microespazo dedicado a San Francisco e despois regresamos co preguntoiro, non se movan. Hay tres etapas en la historia de San Lorenzo de Trasouto.
Una primera que se inicia con el siglo XIII y que tiene como iniciador a Martín Arias, que fue un obispo de Zamora que hizo aquí una fundación. Esa fundación tenía unos capellanes que atendían a una iglesia. Esa iglesia, con el paso del tiempo, esa iglesia medieval con el paso del tiempo iba a ser engrandecida, pero esto ya corresponde a otro tiempo, el tiempo después de los años finales del XIV, en el que los franciscanos reciben este lugar como algo dado por el Cabildo Catedralicio Compostelano. Esa iglesia después, pasado un tiempo, volverá a ser enriquecida, pero ya estamos en el momento en el que, ya en el XIX, tras la exclaustración, los duques de Medina de las Torres hacen de este lugar también su panteón y traen para aquí los restos del antiguo panteón sevillano que había estado en la iglesia de San Francisco de Sevilla y que ahora está aquí en Compostela, haciendo de la iglesia de San Lorenzo de Trasouto un lugar realmente monumental en clave de renacimiento sevillano, con obra que proviene nada más y nada menos que de Génova.